Culminamos hoxe o proceso de elección de cabeza de lista. Efectivamente, eu recoñezo ese apoio unánime por parte de toda esta asamblea aberta, na que, ademais de militantes do BNG, participan persoas que colaboran, que simpatizan, ou cidadáns do Concello de Carballo, que depositan a súa confianza na miña persoa e na nosa candidatura. Queda, por tanto, ahora o traballo de recoller as súas propostas para que conformen o programa electoral, de recoller tamén propostas para facer un goberno máis eficaz e máis achegado ás persoas, reforzando o goberno actual, que ao noso xuicio conta con un aval moi significado de toda a xestión que celebramos e que fixemos durante estes últimos anos, e, por tanto, agora queda o gran reto de seguir merecendo o apoio mayoritario da sociedade carballesa. Así nos dirixiremos a esa sociedade, dicindo que gobernaremos para todos, sabendo que é imposible contentar a todos, pero Carballo temos que facer entre todos, e o paso desta asamblea é un paso importantísimo, e eu, como ademais refrendou a miña candidatura co apoio unánime, moi agradecido a todas as persoas que fixeron posible.